Bueno, benvido, moitas gracias por vir. Nada, moitas gracias a vos por invitarnos. Faime ilusión que veñas porque eu considero un amigo teu. Eu tamén. Que sei, me gusta falar cos que pelean contra os malos. E antes dixen que non é unha frase miña, que a dixo Lolita actriz, que está nunha película que interpreta a unha muller xitana que é narcotraficante, e ela di que é unha muller que vende morte. E é unha realidade. Correcto, Que é o que venden os narcotraficantes, non? É matar a xente. Dixen ben que tú eres a persona que máis droga incantou da historia... Pero unha das que máis sí, eh? No, primeiro hai que diferenciar, aquí non se pode personalizar. Isto é un traballo conxunto. O noso grupo traballa moi ben, hai outros grupos que traballan moi ben, outros operadores de seguridade que traballan moi ben. Nós temos a suerte de que tamén traballamos moito, traballamos moitísimo e a veces temos bons resultados. Audico é a Unidade de Droga e Crimen Organizado. Correcto, exactamente, esas son as siglas da unidade. Vale, que é un corpo da Policía Nacional? Sí. Está por todo España ou está en Galicia? Unha unidade da Policía Nacional. É unha unidade da Policía Nacional? Efectivamente. Vale. E ademais, nós aquí en Galicia, claro, o crime organizado está relacionado prácticamente no 90 e pico % co tráfico de drogas. Sí. Hai noutros sitios de España, no Levante por aí, que hai grupos de drogas e grupos de crime organizado, de outro tipo de tipoloxía penal. Vale, pero o vosso grupo tuvo moito que ver, por exemplo, na incautación do famoso narco submarino de Aldán. Bueno, estuvemos aí, Ese foi o efectivamente. primer narco submarino que se sabe? Bueno, antes había informacións de que podían estar vindo submarinos. Pero en noticias non víramos nunca eso, non había, non. Canta droga viña aí? Pois eran 3.000 kilos. 3.000, o sea, 3 toneladas de droga. 3 toneladas de cocaína, sí. Hai unha cousa, claro, teño ganas de, séntate, por favor, de falar contigo cousas que non temos a oportunidade de falar, de preguntarnos a xente normal. Porque nós vemos as noticias da incautación da droga, da persecución dos malos, pero hai cousas que, por exemplo, a xente di moito. Cando aparece un alijo de droga como o do narco submarino, non? Sí. É moi típico que a xente diga: oi, colleron ese, pero entrou polo outro lado 1000 veces máis. Sabes, como que os narcos que fixeran señuelos, non sei se é verdade ou non. Bueno, eu penso que señuelos non, menos un señuelo de 3.000 kilos, pero sí, non hai un estudio exacto da cantidad que se colle da que entra, pero da cantidade que nos collemos, depois é verdade que entra máis. Pero tú és consciente que a xente di eso moitas veces, non? Claro, Collen eso, pero sabía que entraría por outro lado. Por exemplo, nos puertos, eu cada vez que vexo nos puertos, eses containers, eses barcos traendo, non sei que miles de containers, eu digo, pero como van buscar nada aí? Pois buscamos, Pero como? Tantos containers. Bueno, hai estudios de inteligencia comercial, hai operadores policiales e aduanas, por exemplo, están moi Pero especializados. tú non podes revisar todos esos containers. Bueno, revisase moitos. Ou necesitas que alguén dé un chivatazo? Non, non é necesario. Hai chivatos? Eh? Hai chivatos? Eso que vemos nas series. Esos son mitos. Non é verdad. Non hai? Non. A ti, cando ves unha serie de narcotraficantes, que hai moitas, que é o que máis te chama a atención das series que dices tú, eso é unha flipada? Mira, as series tens que pensar que están ficcionadas. Hai moita pero ficción. basadas en... Claro, porque se ti fas, imagínate, eu que sei, un guión cun atestado policial sería moi aburrida. Entonces hai unha relación de amor, despois hai unha intriga, hai non sei que... que se queren ir... Claro, hai cousas por aí. Entón, claro, non se parecen en nada. De feito, nos, cando as vemos, tuve a oportunidade, ademais de... Vos colaborades a veces con series, non? Sí, con a serie de Clanes, a primeira temporada, da Casfisca, unha rodada aquí en produtora Galicia. galega. E que che vai a dicir, bueno, pois eso, que estamos vendo e dicimos, que fácil sería coller a estes, tal e como están, non? É moito máis complexo do que sale nunha A ti serie. fastidiache, dime a verdade, a ti fastidiache que a veces na serie se poña os narcotraficantes, porque claro, tú levas toda a túa vida, tú estás desde que se fundou esta unidade, desde que se fundou o Udico, desde o principio, prácticamente. Sí, todo desde o principio, sí. Vale, entón tú levas toda a vida, tú non vas dicir, pero digo eu, xogándote a vida para que a xente non mate a familias enteras por culpa da droga, e levaste xogando a vida. E non che fastidia a veces, pregunto, que nas series se romanticize un pouco romántica a figura do narcotraficante, como que é guapo e é moi... Mitificase a veces. Pero che fastidia ou non?
A ver, a mí non se me fastidia nada porque eu xa vim de todo, leo moitos anos, pero non se debería mitificar tanto, porque ademais non é verdade iso que están dicindo aí. Polo que todos os anos que levo traballando nesto non compensa. Tú conociche a moitos narcotraficantes grandes, non? Sí. Tuveche relación con eles de alguna outra maneira? Sí. Tuveche relación cos míticos de antes, da Operación Nécora ou deso xa mesmo? Bueno, dos primeiros, quizá non, porque son bastante maiores, e non mellor non estaba. Non conociche a ningún que che caera ben? Enténdeme de caer ben, Non, vamos a ver, isto é un tema profesional, non é un tema personal. Hai xente que é divertida, é xente incluso noble, dentro da súa... pero despois comete feitos ilegales. É un delincuente porque comete feitos ilegales. Pero non ten por que ser mala persona ni nada desto. Polo menos aquí. É que nós temos todo na cabeza, polas series tamén, claro, os narcos míticos de antes, de Galicia, desa Operación Nécora e tal. E agora, en que cambio? Como é agora? Cales son os narcos de agora? Todo isto cambiou moito, porque antes estaban os clás familiares, e aí pois eles a tiñan de todo. Das Rías Baixas, sobre todo, non? As Baixas, sobre todo, tiñan de todo. O sea, tiñan o barco, tiñan o punto, tiñan os cartos. Eran familias enteiras? Sí, clans familiares. Ou familias, e despois, ou moi amigos e tal. Eso foi evolucionando, e pasaron a chamarse o que chamamos nos sociedades de conveniencia. É dicir, un ten un punto, un ten un barco, un ten os cartos, e entonces fan unha sociedade para facer isto. Sobre empresas? Sí, bueno, empresas entre comillas, ilegais, pero sí. Pero xa fai moito tempo que os galegos xa son, digamos, empresas de servicios, é dicir, fan as descargas... Xa non hai grandes narcotraficantes galegos, xa non hai? Hai narcotraficantes galegos tamén. Pero que veñen de fora, entón? Aquí non hai unha totalidade. Ahora mesmo hai unha problemática grande cos clan dos Balcanes, con xente do oeste, sí. Bueno, hai organizacións sudamericanas que xa están metidas en Europa, en Madrid, teñen oficinas, bueno, cambiou moitísimo isto. Vale, máis cousas que poucas veces temos a oportunidade de preguntarle a quen que sabe tanto este tema. Eu a veces vou no aeropuerto e sempre me dicen esa movida de ten cuidado ca maleta, vigila a maleta, porque igual che meten droga, e se che meten droga na maleta, para pasala, tranquilízame. Eu se alguén se lle ocurre nun aeropuerto de Colombia ou onde seña, collerme a maleta e meterme droga na miña, a mí se me paran podo dicir, oye, meteron mal, non fun eu, ou non? Ou vou ter problemas? Pero tú enténdeme, pero estamos locos, porque calquera che pode coller a maleta e che mete. Podelo decir. Claro, e non me van creer. Por podelo decir. Pero tú conoces casos que pasou eso? Non. A ver, falando en serio, a ver, non é o normal eso. A xente, moitos compañeros nosos do aeropuertos internacionales, cando reciben pasaxeiros coas maletas, generalmente son xente que saben a propósito, pois que lle pagan, ou son mulas. Mulas, non? Mulas. Que lle pagan para facer esa importación. Ti tiveche que ver formas moi raras de meter a droga en España. Sí. A ver, como anécdota, por exemplo, ocurreseme ahora impregnada na roupa. Impregnada na roupa. Claro. Ti ves, por exemplo, ves a maleta... Na propia roupa que levas? No, nas da maleta. Abres a maleta, empezas a sacar a roupa e non ves nada raro. Claro, ten que haber unha investigación detrás que sabes que vai haber desa maneira. Non eres capaz de ver a droga na roupa? No, porque ademais podese modificar de moitas formas, podese... Pero os cans, sí. Os cans? Os cans pode ser, sí. Vos usades cans, entendo? Sí, usamos cans, sí, pero o mellor ainda non ven, como ven na roupa, non ven finalizada, sabes? Depois ten que estar sometida a un tratamento químico para recuperarla, entonces non lle é o mesmo... Vostedes, que ten tantas preguntas, vostedes xente vosa infiltrada? Claro, non pode dicir, claro. Ou houve alguna... Quer dicir, eso existe, de que se poda infiltrar alguén como vemos nas series nalgún clan? Eso é como dos chivatos, eso non existe. Sí. É como dos chivatos igual. No, chivatos ten que haber, non me podes decir, pero chivatos... Porque sempre se dicía, tú unha vez que te metes... Tamén, eu sei todo polas series, claro. Unha vez que te metes aí, xa non che deixan salir. Eso non é verdad. Eso non é verdad. O que pasa que ti metes aí se queres, marchas cando queiras, pero ti imagínate agora. Imagínate que estamos ti e eu e outro aí enfrente. Entón facemos unha e ganamos cada un 3 millóns de euros. Eu quero marchar xa.
porque eu xa me chega. Ti marchas. Claro. Entonces, dentro de 6 meses, volvemos a xuntar e, mira, oye, vamos facer outra, e ti dis, non. Xa teño 3 millóns de euros, xa non me fai falta. Xa non fai falta. Ben. Facémola nós, e sale ben. Temos 6, ti tes 3. Xa estás fastidiado. Pero que dentro de un ano, a ver, isto é un pouco así a grosso modo, isto que estou contando, non? Volvemos a xuntar. Oye, mira que nos vamos facer outra. Ti? Chegará un momento que che van a facer falta outra vez, non? No, o dices, que isto está, levan 9 e levo 3. Xa. A ver, eso é a grosso modo. Oye, e é verdad que cada vez se consume máis cocaína e que hai máis cocaína que nunca na rúa e que baixou moito o precio, que hai moita oferta en orixe, é verdade todo eso? Moitísima, moitísima, sí. Mira, cando eu empecé nisto, que eran pesetas, un kilo de cocaína costaba 5 millóns de pesetas, o que ven sendo 30.000 euros. Un kilo. Un kilo 30.000 euros, valía. 30.000 euros, vale? Hasta o ano 23 seguiu costando 30.000 euros. A partir do 23 empezou a baixar por unha sobreproducción en orixe, unha inundación no mercado europeo. E agora está? Isto é como o petróleo, é dicir, se hai moito petróleo baixa e se non hai, pois sube. Chegou a estar a 11.000. De 30.000 baixou a 11.000 o kilo. Ahora mesmo anda polos 14, 14.000. Entonces, a xente que consume máis cantidade, non? Bueno, pensa que non toda queda aquí. En España, aquí son vías de entrada, tanto polo sur de España como por aquí, por Galicia, depois van por Europa tamén. Pero Galicia sigue sendo a principal vía de entrada? Bueno, é unha das principales, pero por abaixo os puertos, ademais ahora... Polo sur tamén, non? Por abaixo, polo sur, esta cousa moi complicada porque abarataron os precios, ali traballan máis barato, entonces as organizacións prefiren facelo por ali. Pois, falando do sur, me acordei tamén, cando estaba preparando a entrevista contigo, dos compañeros da Garda Civil, que tamén un accidente en lanche que tuveron recientemente, por iso digo que vos xogades a vida en cada operación. Bueno, é que ademais asuman as outros tamén que morreran fai un par de anos, cando os mataran Siga habendo grandes pilotos de lanches como nos enseñan nas series? Ou iso xa non existe de andar polas bateas na lancha? Bueno, hai moi bons pilotos aquí. De feito, ao sur baixan moitos pilotos galegos, están moi cotizados. Pero que a miña eso, claro, eu vexo vos a compañeiros teus, da policía ou da Guardia Civil, perseguindo a un narcotraficante. O narcotraficante, bueno, igual lle importa menos a súa vida e se xoga a vida tal, pero tú vas detrás, perseguindo, con peligro, con a familia que tes, iso, cuidado, iso ten, para min ten un mérito espectacular. Sí, sí. Eu penso que o mellor ten que haber algún tipo de modificación, non sei se é legal ou de alguna forma, donde se permita que o Estado poida loitar nas mesmas condicións que as grandes organizacións. Siguen tendo mellores lanchas que vos? Teñen moi boas lanchas. Ademais, pola zona de abaixo, ademais, agora mesmo, mira, lea unha noticia outro día que roubaron 3 lanchas á Armada Española. Xa lle perderon o respeto á autoridade e todo. Oye, en que podemos axudar nós, os ciudadanos normales? Que non somos nin consumidores, nin narcotraficantes, nin tal, en que podemos axudar? Non sei se podemos axudar en algo. Podedes axudar moitísimo, porque isto non é unha cousa nosa, aquí hai varios pilares que sosteñen todo isto. O xudicial, o policial, os medios de comunicación, é importante que os medios de comunicación estén encima deso, que non se banalizan todas estas cousas, e depois a sociedade, que para que nos traballamos e a que servimos, ten que estar aí sempre, sabes que pasa moitas veces? Mira, cando colles un gran alixo de droga, ti abres o periódico pola mañá e ves e dices, que boa operación e tal. Pero a ti, sabes o que te preocupa máis? O consumidor que tes na porta, cando sales atrácate, o que che rouba o bolso. Entonces, a xente está moi pendiente deso e parece que se perde a outra perspectiva. Bueno, a mí o que me gustou hoxe é que estuveras aquí para que a xente que non ten oportunidade de ver, sobre todo a esta hora da noite, a xente como a ti, un inspector xefe desta unidade do Digo, estuvera aquí. E non iba a dicir, pero vouche dicir en parte porque estás aquí. Non iba a dicir, pero dame igual, xa teño unha edad. Veña, dalle. En parte porque
eres meu amigo e me apetecía moito que estuveras aquí e que contaras o que facedes nesa unidade, que se sepa. A nós venos moita xente por sorte e que a xente sepa o que faz. Pero un día, díxome un dos grandes narcos deste país, dos vellos, un día, díxome, vexo moito o teu programa, gostaría ir un día. Aí non hai moito, E aí dixen eu, pois quen ten que vir é José Abreu. Moitas gracias. E agradezcoche que veñas, porque sei que non estás acostumbrado a isto, agradezcoche. Para nós é importante que a ciudadanía sepa que estamos aí, que estamos traballando, non solamente nós, a policía, porque claro, aquí está o Dico, pero cando explota un operativo son equipos multidisciplinares, o IP, está os GOES, hai moitísima xente traballando, non? Os outros operadores de seguridade que tamén están, Guardia Civil, aduanas, para nós é moi importante que a xente sepa que estamos aí, que non nos vamos deixar. Pois, José, moitas gracias por cuidarnos e moitas gracias por luchar contra os que venden morte. Moitas gracias, José. Gracias a vos. Un aplauso grande. Vémonos mañá. Gracias.